Brigadas Deseucaliptizadoras é unha iniciativa de voluntariado ambiental que pretende combatir a crecente presenza do eucalipto nos nosos montes. Ademais, afecta non só a seguridade da veciñanza, senón tamén a propia biodiversidade, a calidade dos solos, e é algo que preocupa en xeral a sociedade. As brigadas son grupos de persoas voluntarias que se anotan para vir facer traballos ao monte basicamente de dous tipos. Un é quitar especies invasoras e outro é plantar especies autóctonas. Nacen pola necesidade que vemos de cuidar un monte que está absolutamente degradado e eso non só provoca a desertización da terra, sino que ademais fai que os incendios se produzan dunha maneira máis fácil. O traballo das brigadas pode ser un apoio a comunidades de montes ou propietarios que por sí solos non poidan eliminar os rebrotes de eucaliptos porque a rexeneración ambiental dunha finca eucaliptizada é bastante complexa. Algo que é moi importante das brigadas é a cuestión do traballo colectivo, de crear comunidade en torno a persoas que temos unha inquedanza polo medio ambiente e polo rural na Galiza, por ter un medio rural vivo para a xente do país e non únicamente un medio rural que sirva como territorio para o enriquecemento de empresas privadas como Ence. Sobre todo despois das vagas de incendios é cando todo o mundo toma conciencia de que algo hai que facer, de que desde a administración non van a vir as solucións. Hoxe estamos aquí en Froxán, no monte comunal, mais calquera persoa ou comunidade pode inscribir as súas fincas, xa digo, particulares ou monte veciñal, a través da páxina de Verde Gaia, para que se leven actuacións na súa zona. O que facemos é organizar a todas as persoas que están con ganas de vir facer traballos ao monte e xuntalas a través da páxina para repartilas nas distintas brigadas e ao mesmo tempo recoller as solicitudes de persoas ou colectivos que teñen fincas nas que queren que se faga unha intervención e ver a maneira de levar brigadistas a esa zona. Nese sentido, son moi gratificantes os encontros nos que, ademais do traballo colectivo que compartimos, coñecemos xente, comemos xuntos, tanto xente do rural como xente de asociacións ecoloxistas que viven na cidade. Creo que é unha experiencia moi positiva e espero que teña moita continuidade. Xornada para estar en contacto co campo, co medio rural, que moitas veces estamos bastante afastados do que é a realidade rural e a lucha. E nada, vir para aquí, pasar unha boa tarde, contribuir, ser conscientes, ser unha xornada de convivencia despois ou pasar un rato agradable, e isto engancha, así que ves unha vez, despois volves a seguinte, e así empezamos e acabaremos un día deseucaliptando toda Galiza coas mans. En resumen, cuidamos o monte, pasámoslo ben, cagámonos nas pasteiras, creamos tecido no rural, é un traballo moi completo. Crea unha brigada na túa comarca. Faite brigadista! Faite brigadista! Faite brigadista!